Os nenos do Colexio Ana María Diéguez de Asados poderán disfrutar en breve desta nova área recreativa que vén de instalarse nas inmediacións do centro educativo. Trátase dun circuito de aventura fabricado con madeira de bosques xestionados de forma sustentable. A maiores tamén se procedeu á instalación doutra área de xogo no colexio, destinada aos nenos de infantil. As dúas actuacións foron financiadas a través do Plan Único da Deputación da Coruña, nas que se investiron máis de 30.000 euros. Habilitáronse dous pequenos módulos para os máis pequenos, para as crianzas de infantil, e para os de primaria estás habilitando tamén un espazo tamén cun tipo de xogo máis relacionado coa natureza, máis físico, por así decilo, e que supón un elemento tamén importante, non? Pero estas non serán as únicas actuacións previstas. O Executivo prevé licitar en breve 4 novas zonas de xogo. Estamos falando de Buía, a carón da Escola Unitaria, unha zona que ten un parque moi estragado e que tamén o verá renovado, área recreativa na Torre, e tamén se vai instalar ali perto do paseo marítimo nunha zona tamén moi transitada para que teña tamén unha área de xogos nova e que poida usar toda a xente que tanto da parroquia de Taragoña como da xente que poida circular polo paseo. En época evidentemente de praia tamén será un aliciente máis. Unha área recreativa en Quintáns, en Isorna, moi cerquiña da escola unitaria, e tamén, por último, un parque infantil para Brión, unha aldea tamén importante que carecía deste recurso.